Moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada venres, por acompañarnos nesta rolda de prensa na que paso a dar conta dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. Falando de mobilidade, vamos a comenzar por este asunto. Hoxe aprobamos a adxudicación de dúas obras con investimento de máis de 800.000 euros na nosa rede de estradas provinciais. Por unha banda, adxudicamos ao Grupo Bascuas a construción da ponte sobre o río Azúmara e o ensanche e mellora do cinto comarcal neste tramo, situado no límite entre os concellos de Pol e Castro Verde. A empresa vai a contar cun orzamento de 650.000 euros e un prazo de execución de 9 meses dende que comecen as obras e realizaránse traballos que afectan a algo máis de 1,3 km da LUP 1611 que van a consistir na desmontaxe da plataforma antiga, na construción dunha nova estructura, na pavimentación con aglomerado en quente e no pintado da vía e instalación de balizas e defensas na mesma. Ademais, estas actuacións incluirán tamén unha serie de medidas ambientais, como pode ser o plantado de árbores, e vai a supoñer esta actuación unha mellora moi importante en canto a termos de seguridade e comodidade, porque ampliaremos o ancho da vía nese punto do trazado ata chegar aos 11 metros, no caso da ponte, e ata os 8 metros nos accesos. Polo que os condutores así terán unha plataforma para circular cunhas capacidades moi melloradas. Eu quero aproveitar para lembrar que no que ten que ver con este proxecto tivemos que iniciar un novo proceso de contratación destes traballos por cuestións alleas á Deputación, pero con este novo paso que hoxe damos temos todo listo para iniciar as obras de forma inmediata. Ademais, no cinto comarcal da Deputación temos previstas outras actuacións e hoxe temos previsto rematar as obras noutros 2 tramos á altura de Begonte e de Castro de Rei cun investimento total de 375.000 euros e tamén á altura do Corgo que están en proceso de contratación unhas obras para renovar o pavimento por algo máis de 160.000 euros. Como ben sabedes, dende o goberno desta institución, dende o goberno da Deputación de Lugo, temos un firme compromiso coa mobilidade na nosa provincia, por todo o que supón no que ten que ver co equilibrio territorial. Estámolo demostrando con feitos ese compromiso, porque Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno, é dicir, venres tras venres, cada semana, traballamos con axilidade, eficiencia e compromiso para manter a nosa rede de estradas, que é a máis extensa de todas as provincias de España, con máis de 4.200 kilómetros. E así vedes que, como digo, semana a semana veñen novas adxudicacións, novas licitacións, novas obras e melloras para mellorar, valga a redundancia, a mobilidade dos nosos veciños e veciñas. E tamén, no que ten que ver coas estradas, hoxe adxudicamos a empresa Ovisa Pavimentos e Obras SLU por case 226.000 euros, obras en 2 tramos da LUP 1901 que unen a montaña, a Fonsagrada e Navia de Suarna. Concretamente, estamos falando de actuacións que afectarán a un tramo de preto de 2 kilómetros entre Santiso e Lamas, ao sur do concello da Fonsagrada, e outro de case 3 kilómetros máis, á altura de Queizán, que está ao sur de Navia de Suarna. Os traballos que levaremos alí a cabo consistirán na reapertura de cunetas, na mellora da drenaxe, na reposición do firme con aglomerado en quente e tamén a reposición da sinalización da vía. E para estes traballos contaremos con un prazo de execución de 3 meses dende o inicio dos traballos. E cambiando de asunto, en o que ten que ver coas parcelas que xestiona a Deputación no polígono industrial de Feira do Monte, en Cospeito, hoxe sacamos adiante o procedemento para o avallamento das últimas 18 parcelas do parque. A venda destes terreos faise a través dun procedemento de concorrencia pública mediante a celebración dunha poxa e, como digo, son 18 terreos, 16 deles miden 860 metros cadrados e outro, o que se corresponde coa parcela 12, mide 1.011 metros cadrados e o outro, a parcela 4, 1.311 metros cuadrados. A Deputación aquí xa ten vendidas outras 6 parcelas das 24 que conforman este polígono que conta cunha situación estratéxica pola súa proximidade á autovía A6
que facilita a conexión co resto da provincia e mellora tamén a logística empresarial. Así que con esta venda quedarían completas as vendas no polígono de Cospeito. E no resto dos parques industriais que xestionamos dende a Deputación, a disponibilidade é de 12 parcelas no polígono de Baleira, das 27 existentes inicialmente, 39 das 51 existentes inicialmente en Castroverde, 25, un pouco menos da mitade das que contaba o Parque Industrial de Friol, e 2 en Eurol das 3 existentes que había inicialmente. Tamén, en Paradela, quedan a día de hoxe 13 das 19 que había inicialmente e en Begonte, finalmente, 2 das 12 que había inicialmente. Polo tanto, continuamos coa venda destes terreos que son necesarios para a implantación de tecido empresarial na nosa provincia. E xa remato informándovos de que nesta Xunta de Goberno adxudicámoslle á empresa Solitium SL a suministración mediante arrendamento dos equipos de impresión, copia e escaneo da Deputación de Lugo por un importe de preto de €500.000. E vai a ter unha duración este contrato de 2 anos. E pola miña parte, pois nada máis, se non hai preguntas. Perfecto. Pois moi ben, moitas gracias e boa fin de semana.